se teña que adiar tamén a pregunta que ten formulada este grupo respecto do plan Ferrol. Unha mágoa, digo, porque, como ben saben e coñecen vostedes, quedan sin executar 45,7 millóns de euros, o que evidencia, pois, nada máis nada menos que o fracaso, non? En este caso, da Consellería de Economía e Industria respecto deste plan, que atinxe a unha das comarcas máis empobrecidas do noso país, non? Dito o cal, agradecerlle ao señor Tahoces a súa comparecencia, non? Unha vez máis, señor Tahoces, como coñece, voltamos a traer o tema da Alcoa a esta comisión, sobre todo, neste caso, a modo de comparecencia da Xunta de Galicia para coñecer de primeira man cales son as previsións ou cale a valoración que fai o Goberno da Xunta de Galicia respecto do que ten acontecido con Alcoa dende o 4 de agosto, no que se publica e se licitan os bloques no Boletín Oficial do Estado, incumplindo, como sabe vostede, por parte do Partido Popular, os compromisos acadados cos traballadores e traballadoras da empresa Alcoa na Coruña. E digo incumplindo porque, como sabe, primeiro había un compromiso de facer unha proposta alternativa ao sistema, a puxa que se viña desenvolvendo anualmente, era o compromiso que tiña o Partido Popular de Galicia e o Conselleiro de Economía e Industria, pero particularmente, ademais, tamén incumplindo respecto do señor Soria e o Goberno central, toda vez que o que se estaba propoñendo era licitar un maior número de bloques para poder acceder, neste caso, ás grandes consumidoras e particularmente a Alcoa. O certo é verdade que se publica, como digo, o día 4 de agosto se licitan os bloques e o Partido Popular incumple esa licitación toda vez que licitan menos bloques dos que tiñan licitado o ano anterior. Había un máximo de ata 13 que decidiron o Partido Popular non licitar. Os compromisos que tiñan coa empresa e cos comités de empresa, dende logo, eran outros e, como sabe, este ano tan só 8, cando o ano pasado eran exactamente 9 de 90 megavatios cada un deles. Por tanto, é un dato objetivo, esta é a realidade que temos, non? En segundo lugar, o que tamén é evidente é que dende agosto o Goberno da Xunta de Galicia non fixo absolutamente nada sobre esta cuestión. Antes de vir para aquí, voltei a falar cos comités de empresa e se me certifica que levan pedindo a Xuntanza co Conselleiro de Economía, Industria e Emprego na actualidade sin resposta alguna. En segundo lugar, tamén nos gustaría saber que fixo a Xunta de Galicia respecto a esta cuestión, porque, como vostede coñece, estamos a falar de 600 postos de traballo directos e máis indirectos na provincia da Coruña, na comarca da Coruña, coa incidencia que isto vai ter. Sabe vostede, seguramente, mellor que a min, que, dende logo, este sistema de puxas e subastas anuais conleva, segundo a propia vontade e a xantaxe que está provocando a propia empresa, ao peche da Alcoa. Sabémolo perfectamente, non é ser alarmistas, é que a realidade está posta en riba da mesa. Tamén, señor director xeral, se me permite, non hai vontade por parte do Partido Popular de defender os postos de traballo na Coruña, por moito que veñan de aprobar a proposta de resolución número 7 deste grupo no debate do Estado da Nación, porque non se fixo nada, ninguna xestión respecto de esta cuestión. E o que está demostrando o Partido Popular en Galicia e tamén no Estado é que, lonxe de defender un modelo enerxético alternativo, vostedes prefiren defender as marxes de beneficio das grandes eléctricas, que son as que están a facer negocio non só en España. Bueno, semella pola pasiva, señor director xeral, é unha evidencia, porque vostedes non fan nada ao respecto. É dicir, son as grandes consumidoras de electricidade as que demandan un sistema alternativo. Vostedes mesmos están incumplindo a promesa que tiñan en riba da mesa, que era mudar o sistema e variálo respecto das puxas e subastas anuais. E non soamente, insisto, non o fan, senón que ademais licitan menos bloques que o ano pasado e o que teñan comprometido coa propia empresa e cos traballadores da empresa. Por tanto, estes son os datos objetivos. Os datos objetivos son que o señor Javier Aguilera, que non pode comparecer, nos dixo alto e claro que o Goberno do Partido Popular de Alberto Núñez Feijóo vai crear 50.000 postos de traballo, exactamente os que destruíron dende que gobernan. Estos son datos, bueno, mesmo calquera que vaya
a página web do IGAPE pode ver as declaracións do señor Aguilera. Non solamente non crean postos de traballo no sector industrial, sino que todo vai da man de perder e seguir destruindo postos de traballo. Eu non sei como valora a Xunta de Galicia o feito de que Alcoa peche na cidade da Coruña. Eu non o sei. En todo caso, o que lle pedimos son que nos responda a 4 cuestións. A primeira delas, cal é a valoración que fai a Xunta de Galicia respecto desta oferta de tan só 8 bloques, estando puidendo ofertar ata un máximo de 13, e cal é a valoración que fai despois da renuncia a completar ese máximo de 13 bloques. En segundo lugar, se a Xunta de Galicia dirixiuse ás autoridades competentes, aos responsables ministeriais, para que a poxa fixerase cos mellores criterios posibles para manter xustamente o emprego e a actividade da industria intensiva en consumo eléctrico. E se se fixo, en que termo se fixo? Non os datos que temos e que non se fixo, pero con todo que non lo diga a Dirección Xeral. En terceiro lugar, contempla a Xunta de Galicia a chegar unha proposta de modificación do sistema tarifario de maneira que seña estable, que é o que pide a empresa, e os prezos e a prezos non distorsionados polo oligopolio, en realidade así eléctrico? E a última, renuncia a Xunta de Galicia a desenvolver un modelo enerxético que atenda a nosa especificidade como país exportador de enerxía? Eu, se pode clarexarnos estas propostas, e tamén, como me acaban de confirmar os comités que levan instando, como no sector naval, a unha reunión co Conselleiro de Industria, Economía e Emprego, sin que se lle dea, bueno, pois nos pode decir se teñen previsión de ser recibidos, ou mesmo se vostede vai trasladarlle ao Conselleiro esta xuntanza. Creemos que dende agosto non unha cuestión menor como para que atendan as demandas dos traballadores de Alcoa. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz, señor Cauce.